al loro para ser decir que somos de Vigo, a sí, verdad. Sí, sí. Non perdemos oportunidade. Medramos como nos nosos barrios, entón construímos a nosa identidade nesta cidade e está moi ligado tamén o proxecto ao lugar de onde vimos. Aínda non te coñezo, e xa quero contarche. Con esta fera dentro que me queres sair contarche. E que me dé a sensación de que te coñezo de antes. Pois para desplazarse a calquera sitio, actividade de ocio ou non, collíase un autobús público. Eu lembro que o C1 deixábame xusto na porta de casa, entón ás veces, despois de eu que seguir a biblioteca ou de eu que sexa, se tiña ganas de dar outra volta, como é circular, dicía, veña, paso a casa e dou unha volta máis, que eran 45 minutos, poño música e me poño aí a imaginar as miñas cousas, así que... Entón, claro, cando facer despois un videoclip, non? Apareceu a posibilidade de facer unha liña chamada Tertulia, vamos, é un soño subirte a un bus que leva o nome do teu próximo disco e que de alguna maneira tamén viaxas cara ali. Entón, a Tertulia foi xurdindo ao longo da xira, pois, da anterior xira de todos eses concertos, pero un pouco acabou de materializarse precisamente a vera como un ano que nos fomos das nosas primeiras residencias artísticas xa atravesadas por este calor. Ti te acordas? Un ano, Dios. Hai un ano que estábamos ali pois nun pazo que nos emprestou Martín Codas precisamente, é certo, con Rosa Bugallo que estaba ali, e que nos deixaron pois iso, pois unhas habitacións, unha casa para poder levar os nosos instrumentos e simplemente dedicar o tempo a poder experimentar, a probar melodías, letras que levábamos como acumulando, que solo falar durante todo o día, cantar, estar ata as tantas e pois mostrarnos como estábamos, que é frente a un pois o que dis, non, un momento onde a xente non escoita, solamente quere defender a súa opinión por enriba de todo e así pois es que as persoas non poden convivir en sociedade. Entonces falar e facer pois ese acto clandestino de organizarse e de poder dedicarlle o tempo ás amigas e estar conxuntamente sen outra cousa que facer era rebeldía tamén. Eu creo que de aí xurdiu tamén moi ligado ao que estábamos vivindo cando o creamos. Unha navalla na liga, por se en algún momento hai que abrir o peito a noite e meternos dentro. Ante este segundo disco era, e que queremos facer? Pois o que sexa, xa era tamén pensar como o que a xente despois te decía, pensaba que iba a ser máis continuista, igual que iba a ser unha electrónica como máis pistera. Pero que era máis pistera, pero era para pasalo ben. Entonces arriscalo todo, porque por que non? Sí, a mes ter a posibilidade de probar as cancións de diferentes formas xunto cos produtores de Santa Marta en diferentes estilos musicais, como probarse aí tamén é unha forma de facer avanzar o proxecto e que non permaneza sempre estático, que é unha cousa que sempre dicimos que Fillas de Casandra é un proxecto que se hai que definilo é que está en movimento e para estar en movimento hai que atreverse a escoitarse de outras formas que quizáis a priori non serían as que identificaríamos coa esencia de Fillas de Casandra, pero que é a esencia de Fillas de Casandra? Pois que compoñemos nós, que creamos nosas cancións, entón todo o que veña despois a nivel sonoro de experimentación sempre vai a ser benvido. É como unha conversación este disco, podes escoitar desordenado. Pero nunha tertulia podes estar falando de algo o máis importante e de repente que chega alguén e di, buah, que me acaban de contar cualquier tontería, entonces a outro perde importancia, entonces eso era lo chulo tamén de falar, por falar. Para comprobar que acaso ten sentido cantar e ser abrigo. Eu diría que sí que é un disco bastante contestatario, que conste. Sí, bueno, obviamente este lema que ademais fainos graza porque entre nós houve como propio debate de que maneira expresar esa desobediencia, esa rebeldía. E logo, pois, ao longo do disco fomos deixando como esas pílulas, bueno, saíra fresca, sempre decimos, é unha declaración de intencións das persoas que somos e do mundo que queremos, pero que alén diso, que o di precisamente, nos non ansiamos nunca que as nosas letras sexan dogmas. Precisamente o que queríamos con Tertulia é abrir os espazos posibles de debate. Creemos que aí é dende onde se pode construir. Entón, bueno, eso tamén é unha maneira de ollar o mundo, dende a conversación e non dende a imposición dun pensamento. Pero a vez tamén non ser permisivas con discursos de odio e con bulos que, pois eso, que todo o mundo pensa agora que ten toda a información da mando móvil e non é certo. A maior verdade está entre as persoas falando en persoa, valga a redundancia, entón era un pouco eso tamén. Tristemente, cada vez nos vamos achegando máis a ese mundo que hostil que nos daba tanto medo de tanto retroceso, que non nos poida a tibieza e que non nos poida o
ese discurso que parece que se está intentando instalar de que eu non podo facer nada. Eu dentro da miña casa que podo facer? Sí, podes organizarte coas túas veciñas, coas túas amigas e realmente todas xuntas formamos un todo que pode cambiar as cousas. E que toma decisións, que se leva demostrando pois, en todas as manifestacións dende sempre. Entonces, pois, bueno, nós sempre formamos parte disso, temos tamén unha familia que sempre como que nos levou a esa causa social e é moi importante para nós. Entonces, efectivamente, que ninguén sexa tibio, por eso era un pouco o convite, ese convite a decir, pois claro que podemos facelo conxuntamente. E o concerto, vamos, foi brutal, ainda non damos crédito de que todo saíse tan ben, que sempre unha presentación é un momento tan vulnerable da primeira vez que fase unha estrela tal, pero a verdade é que creo que chegamos como con un asentamento, tamén unha solidez de proxecto, de experiencia enriba do escenario. E da equipa. Sí, e da equipa. E dunha equipa que foi tamén brillante de que todo estaba perfectamente organizado e por primeira vez sentimos que non había que preocuparse. Eso non o sentíramos ata entón. Sí, entón foi solo disfrutar, claro, ter unha presentación e solo disfrutar de cantar. Bueno, xa cada vez levamos como máis cerca dos que penso que levamos, que decir, porque eu sei dicindo aí nada, non, un ano tal, pero levamos 5 anos, xa comeza a ser unha relación estable, En xullo cumplimos. 5 dende que nos coñecimos, que non dende que sale o primeiro disco. Claro. Claro, Sí, o sea, cando nos coñecimos comezamos, o sea, salimos un concerto e por eso tivemos que compoñer, decidimos o grupo e a partir de aí tivemos unha primeira xira nese ano de solo de tocar sin ter nada fora. Despois foi cando saliu o primeiro tema e xa ata agora mesmo. Somos persoas moi distintas, moito. Agora mesmo creo que, claro, temos como unha batidora de todos estes anos que estamos como, creo que eso, temos 10 días de vacacións que cando de repente o corpo che fai así e dices, Dios, ¿quién soy? Pero bueno, sí, claro que sí, que son moitísimas aprendizaxes conxuntas e individuais. Eu creo que a xestión de equipas é unha das fundamentais, como en que lugar te posicionas ti cun proxecto que nace de nolas dúas, autoxestionado por nolas dúas, comezar a integrar persoas na equipa, a confiar no que elas van a facer dentro deste proxecto e de que maneira te siguen representando a ti a pesar de que non son ti mesma. Entón, desprender pois, un grupo tan identitario como en Fillas e deixalo nas mans de outras persoas foi unha aprendizaxe moi positiva, pero tamén hai que traballala constantemente, porque é algo como moi sensible a creación e o que unha dá de sí. Entón, e tamén saber poñer os límites dentro de todas estas relacións, porque tamén chegan os momentos nos que, pois, tamén como mulleres estamos aprendendo a liderar as cousas e a aprender que te cuestionan tamén constantemente de todos os lados e a poñer os límites sin ninguna vergoña e saber que o que temos claro é que o que vamos a ir para diante e tamén saber cando decir que non e cando decir que sí. Nos estábamos proxectando, eu flipo con que dentro de 2 meses se vai a ter cumplido un dos nosos maiores soños. Da nosa vida en xeral, porque mira que hai cousas que nos preguntan que querería desta non sei que ou que colaboración e nunca sabes que responder porque pues non se te ocurre, pero isto tiñámolo claro. Estaba claro desde o principio de Castelos, entón espero que sea o primeiro de moitos. Ojalá. Esta é o meu desexo, sabes? Pero sí, porque es que... Así que, bueno, con moitas ganas de eu invitar a toda a xente ao escenario, porque é como que se sentirá dende arriba despois de, no meu caso, 30 anos indo a Castrelos, sabes? Creo que nos estamos dando un tempo. Sí. Creo que nos estamos dando un tempo entre nós, incluso tamén das ideas que temos. Eu na cabeza teño un montón e ti terás outras, pero ata poñelas en común, creo que estamos extasiadas de todo o traballo que supuxo Tertulia e de todos estes anos, que, o sea, cando a xente nos pregunta, pero tivechedes tempo de asimilar, hasta ahora era, buah, sí, pero realmente ahora mismo creo que estes días concretamente nos pillas, ou polo menos a min, pensando nesta cuestión, como estando vaciada de momento, lista para encherme, pero todavía con calma. Sí, tamén tiña que chegar ao repouso, eu creo que é necesario despois de 3 traballos en 3 anos, hai que volver a situarse tamén o mundo co que comezamos non é o mesmo mundo que nos atopamos agora, entón temos que resituarnos, eu creo, para poder pensar de que forma queremos contribuir ou seguir construindo neste novo mundo. Mirar un pouco para fora tamén, eso, para o que está acontecendo, que están facendo outras persoas, como está funcionando o mundo. E despois xa voltar a onde voltamos sempre, que aos nosos adentros e contalo como queremos. Pero sí, eso é.